publicado hoxe ou mañá, xa no, publicado no registro xa está, pero publicado no DOGA, nesta semana queda publicado, co cual xa é efectivo. Entonces, procede, despois de mil historias, pois inscribir isto no registro como patrimonial. Desa parcela que se inscribe, cédese aproximadamente a 12.000 metros á Fundación San Rosendo para que inicie a construción do convenio que falamos, que sería o geriátrico. O proxecto xa está feito, entrará aquí nos próximos días, o plan está aprobado e, en principio, agora xa toca ir facendo. Quero indicar que durante todo este tempo non é que fora un plan especial complejo, sino que era moi sencillo, moi claro, pero tuvo 1000 vicisitudes por culpa da Xunta de Galicia e de algunhas influencias externas, entendo que do Jiménez, buscando sempre problemas por todos os lados. A idea de que non se falla, incluso hasta, bueno, non vou dicir ninguna tontería, poñéndonos trabas tan absurdas como decir que temos que enterrar a carretera ao 113 ou a 310, non sei qual é. Bueno, carretera de Laza, ou que facer un puente por encima da carretera de Laza, bueno, cousas así para intentar torpedear o proxecto. Bueno, ao final conseguimos informe favorable, conseguimos tamén registrar a parcela, e agora mesmo o único que procede é a cesión, que se fará no próximo pleno, ou a mellor urgentemente o lunes ou martes, para que xa empecen. Entendo que é unha cousa moi boa, porque son alrededor de 100 plazas na residencia, que generará entre 40 e 50 postos de traballo. Creo que por Concello, non por Concello como institución, sino para a sociedade en general, é unha boa inversión. Aproximadamente, aparte que o noso terreno costou unos 100.000 euros, damos a terceira parte, pois imagínate.